María era coñecida no seu entorno como moito máis que unha veciña. Era unha voz, unha presenza constante. Unha muller que defendía o patrimonio arquitectónico e cultural con paixón, que cría na vida dos barrios, na súa esencia, na súa memoria. Loitadora pola vivenda digna, crítica coa xentrificación e firme opositora aos alugueiros turísticos que, pouco a pouco, ian desprazando a xente de sempre. Non era unha loita doada. Nunca o fora. Entre todas as súas inquedanzas, había unha que a acompañara de forma especial nos últimos anos, a rehabilitación das antigas bodegas Bandeira. Non era unha curiosidade pasaxeira. Era algo persoal. Dende o primeiro momento, María decidiu seguir o proceso de preto. Moi de preto. Cada 15 días, sen fallar, collía a súa cámara e achegábase ao lugar. Fotografaba cada cambio, cada avance, cada detalle. Tiña guardadas imaxes do antes do abandono, do paso do tempo e tamén de cada fase da obra. Era o seu arquivo, a súa forma de documentar a historia. E pouco a pouco, algo comezou a sorprendera. Os traballos avanzaban pero facíano ben. Este é o lado bo da historia, dicía ela. Para María, o lado bo era claro, respectar o inmoble tal e como fora concebido. Sen engadidos innecesarios. Sen disfrazalo. Sen borrar a súa identidade. E, contra todo pronóstico, iso estaba a suceder. Cada vez que volvía á casa despois de facer as fotos, sentaba coa súa nai, Dona Pepa. «Mira, mamá», dicía mentres lle ensinaba as imaxes. «Aquí xa se ve a estrutura orixinal e aquí conservaron a fachada». Dona Pepa observaba con atención. Non sempre entendía todos os detalles técnicos, pero si entendía algo máis importante, a felicidade da súa filla. Porque María brillaba cando falaba daquilo. Dona Pepa fora quen lle inculcara eses valores. O respecto pola cultura, pola historia, polo que nos precede. Para María, a súa nai non era só unha referencia, era o punto de partida de todo. Porque María brillaba cando falaba daquilo. Dona Pepa fora quen lle inculcara eses valores. O respecto pola cultura, pola historia, polo que nos precede. Para María, a súa nai non era só unha referencia, era o punto de partida de todo. E así, entre fotografías e pequenas crónicas que escribía cada día, María foi construíndo tamén o seu propio camiño. Un camiño que non foi sinxelo. No medio da súa loita, atopou de todo. Xente que compartía a súa visión e outra que non. Pero tamén tivo a sorte de coñecer a profesionais que marcaron a súa forma de entender o mundo, arquitectos comprometidos, historiadores apaixonados, xornalistas honestos. Persoas que lle ensinaron, que lle abriron portas, que lle deron argumentos. Mais María tamén era consciente das contradicións. Nos últimos anos en Vigo, non sempre se fixeran as cousas ben. De feito, ela mesma sinalaba que só nun caso concreto o edificio Bandeira se respectara verdadeiramente o aspecto orixinal dende a súa construción. Un exemplo illado nun contexto onde moitas veces o interese económico pesaba máis que a memoria. E alí estaba agora aquel lugar. Convertido nun espazo con novos usos, unha empresa chegada da comunidade valenciana, un ximnasio accesible vida nova, sí, pero tamén unha certa sensación de infrautilización. Como se aínda quedase algo por completar, algo por encaixar. María observaba con ollos críticos, pero tamén con esperanza. Porque sabía que preservar non é só conservar paredes. É darlle sentido ao que queda. Unha tarde, mentres revisaba as súas fotos antigas, detívose nunha das primeiras. A das bodegas antes de comezar todo. Sorriu levemente. Pagou a pena, murmurou. En ese momento soubo que aquela historia, polo menos por agora, estaba pechada. Pero non rematada. Porque María sempre tiña algo máis que contar. Visita a nosa páxina web o rexistroesquecido.wordpress.com e non che esquezas de seguirnos en X na conta O Rexistro e en Facebook O Rexistro Esquecido. Grazas pola túa visita.